Neste vídeo manual veremos como pasar dunha fotografía a cor a outra en tonalidades grises utilizando GIMP. Unha vez temos a fotografía sobre a que imos traballar aberta no GIMP, acudimos á barra de menú e facemos clic co botón esquerdo do rato enriba da opción Cores. Dentro do menú que xurde, seleccionamos a opción Reducir saturación e facemos clic enriba co botón esquerdo do rato. Na xanela que temos, podemos elixir distintas tonalidades para a nosa nova imaxe. Seleccionamos a que máis nos interese facendo clic enriba co botón esquerdo do rato. Por último, pulsamos enriba do botón que di Aceptar co botón esquerdo do rato. Deste xeito, temos así a nosa imaxe en tonalidades grises.